Grupos electrógenos dedicados en arranque automático especialmente para granxas, un pouco o tema vacuno do que estamos aquí enfocando nesta parte. ¿No? Nos traballamos por toda España, estamos en toda España e algo en Sudamérica, pero principalmente non temos unha zona máis definida, quizá máis Galicia, porque claro que estamos aquí, pero bueno, Madrid e Barcelona estamos lidando moi ben. Mayormente a parte grande suele ser centros comerciales, suele ser hospitales, granxas, que agora está moito co tema da automatización e robotización, necesitan un grupo xa sí ou sí, porque senón unha vez que se para esa falta de corriente, crea un grave problema. Entón, pois ten que estar un grupo de emergencia, sí ou sí, sempre, non? Sí, estes equipos agora o que fabricamos é un medio equipo especial xa dedicado a isto, con unha regulación electrónica para que non lle dé ningún tipo de fallo ao sistema de arranque dos SAIS, para que a corriente sea pura, entonces leva regulación electrónica, sistema de arranque automático, por falta ou variación alta ou baixa de red ou falta de red en sí mismo, non? A nivel particular empeza a salir algo agora, máis que antes, quizá, polo tema de que hai moita xente tamén que se está metendo ao tema de panel solar. Entón, o panel solar é unha fonte nova de enerxía, entón necesita moitas veces o apoio para non instalar baterías dos grupos electrógenos. Pero, bueno, é un mercado ainda bastante novo comparado, digamos, ao industrial. Non? Estamos intentando, ao mellor, facer un grupo, digamos, híbrido, un pouco combinado co tema de paneles solares, facer como centro aislado, casa aislada, granxa aislada ou instalación aislada, que elevaría o que é panel solar enfocado a unha carga de baterías cos grupos e abastecendo do iniciado do grupo cando falta todo o sistema de corriente. A idea un pouco de vir a estas feiras é de levar o grupo ao cliente, este, un pouquinho cliente final, para que vexa como funciona unha máquina destes, é como é a fabricación, como, digamos, conozca a máquina, ¿no? Porque moitas veces escuitas por aí do que lle falan, pode ser boa ou mal. Aquí, polo menos, ven a máquina en sí, se explica o funcionamento, tipo de mantenimiento, tipo de contratos de traballos que hai que facer, un poquinho de como funcionan as máquinas en sí mismo, vamos.